Sabías que na nosa facultade só o 17% do alumnado son mulleres? Pero non sempre foi así. Dende o inicio da informática, as mulleres tiveron un papel clave. Ada Lovelace, a primeira programadora. Grace Hopper, pioneira dos linguaxes informáticos. Margaret Hamilton, dirixiu o desarrollo de software de navegación para a misión Apolo 11. Hendi Lamar sentou as bases para a tecnoloxía Bluetooth e Wi-Fi, polo que a informática naceu tamén grazas a elas. Pero co paso do tempo algo mudou. Cando a informática empezou a verse como unha enxeñería, foi asociándose a unha imaxe moi concreta. E moitas mulleres deixaron de verse reflectidas nese mundo. Hoxe sabemos que non é un problema de capacidade, nin de esforzo. É máis, o porcentaxe de abandono dos homes está 6 puntos por enriba do das mulleres. Neste 11 de febreiro, Día Internacional da Muller e a Nena na Ciencia, queremos lembrar algo sinxelo. As mulleres son benvidas en todos os ámbitos, xa que con elas traen a innovación, e para que sigamos innovando precisamos a todas. Eseida.